do rego, fixéronos a cabalos dos regos para collele auga para poder mirar os rodicios. Facían unha canle. Canto máis larga fosse a canle, máis forza levaba a auga. Facían un cubo, canto máis grande era o cubo, máis forza tiña auga para virar o moinho. Facían un cubo grande, botaban unha villa de verano, porque había pouquinha auga. E de inverno un billón, porque había máis auga. E levaba o rodicio, o trouxo, unha cuncha, un ovo, para que virase o rodicio do oso. Un ovo, e iba un pau para arriba, e de arriba tiña unhas cuñas, e aquelas cuñas sacábanllas para paralo, para que parase. Erguíanllas, botaban as cuñas por baixo, para que moese. E arriba tiña o pé, a capa, e de redor do pé había unha mesa de madeira, como se fora unha ucha, así toda unha volta. Chamaban a mesa, donde caía a fariña, porque non salía polo tubo con saladora, salía todo espallado, todo na volta. E depois apañabanlle do ollo, e do ollo chamabanlle de contrapé, e que estaba máis fora, salía máis viva, de contrapé, salía máis mundo, e aquela, cando querían facer a broa, apañabanlle aquela para facer a broa. E depois, tiña para botar o millo, a muller, depois estaba a canada, deixaba pola canada, e tiña un pauinho así para arriba, e chamaban un granaje, para darlle máis corrente, menos corrente, a máis tinxideira. Eso era o que tiña moinho. Mas, para aguantar a muller, tiña un pau así espetado, de un lado ao outro da parede, a outro pau que estaba así tamén, para aguantar a muller. E iso era todo o secreto do moinho. E os moinhos eran por pezas. O noso era propiedade, porque comprara meu bisabuelo aos señores de Trios. Era propiedade deles. Pero tiñano arrendado por pezas. E había quen tiña unha peza inteira. A peza inteira era un día inteiro, ou unha noite inteira. Pero había quen tiña o día, quería o día, non quería a noite, non? E iso era máis caro. A noite, se quería a noite, era máis barato. Pero, o que quixese, un día, esta semana, un día. A semana que ven, tocaballe de noite. Tocaballe unha semana de día, outra semana tocaballe de noite. E eses pagaban iguales. Non? E había tamén quen tiña media noite, ou medio día. E había que ir a media noite, apañar o millo para que viñase o outro botar. E era cando entraban as polémicas dos moinhos. Cando iba a sacar un home, unha muller, ou un mozos, porque daquela non había pandeiretas, pandeiretas había, pero non había música, non había, era a diversión que tiñan, ir ao moinho. E se cadra iban as mozas a apañar, e viñan os mozos para estar con eles, iban moer ou iban os mozos ao mellor para mocear con elas non querían abrir a porta. Pero iban, eles quitabanlle auga, e o moinho paraba e había que abrir. Pero iba darlle auga ao moinho, se o moinho non oía, sin auga. E os moinhos se falaran cantas cousas habería que contar. Eu xa non acordo iso porque, bueno, eu acordo ir ao moinho, pero non acordo esas polémicas de a xente mocear aos moinhos. Iso contaban os abuelos, miña tía abuela, todos eses rollos. Pero nós íbamos a Runca do Iro ao moinho, desde que eu fui moitas veces co saco longo hasta Runca do Iro, hai 3 km e pico desde Dombate. E se cadra un día de auga, que tela marinera, que non era unha broma. E agora é moi bonito falar dos moinhos, pero a mí non se me acorda nada o moinho do rego, porque aos mellores que eu levei de que a Runca do Iro ir e volver, eu quero pensar. Aquí eu teño un poema feito a eses, aos moinhos de Runca do Iro tamén. Pero bueno,